Ben, boa tarde a todas e a todos. Eu, como corresponde, quero congratularme porque nos atopemos hoxe aquí amigas e amigos da causa taibiana e tamén sí da persoa e da memoria de Miguel Rodríguez, que era sen dúbida o capitán de todos nós, non? A persoa, claro que xunto a propia Gloria, a Fuco, a Eldara e a Rubén, pois, máis e mellor fixo pola obra e pola figura de Victoriano Taibo. É unha circunstancia, polo tanto, especial, emotiva para os que queremos esta familia e para os que queremos o legado tamén de Taibo. E precisamente por iso, e para que non se desborde a emotividade, eu, as que me coñecedes, os que me coñecedes, sabes que son demasiado falador, verbo rei, porque hoxe conxureime comigo mesmo, creín que procedía ser comedido, puxen por escrito o que vos quería contar, cousa que é bastante habitual en mí, eu falo sempre espontaneamente, pero creín que neste caso pois, era mellor facelo así, porque ademais tamén quero que quede constancia do que hoxe imos decir aquí, da figura de Miguel Rodríguez, que moito merece. É tamén, ademais, un prazer compartir mesa, pois, neste caso, con Marta, que tamén é amiga de hai ben tempo. Poder despois escutar a Anxo, a voz máis potente a este lado dos vigneos, coa regalía da música de Xeoane de Forno, claro. E ademais, bueno, facelo para presentar un libro verdadeiramente extraordinario, no que tamén colaboran Antonio Valverde, gran coñecedor do asunto, do que versa o libro, Lembranza de Teceira, ese poema que recuperamos, non? Por fortuna, vai pouco a pouco legado de Taibo, vendo luz e facendo máis grande, non? Que moito merece. E tamén, evidentemente, Miguel Anxo, que é o grande armadanzas, e o que fai xunto cos seus compañeros, do IEM, pois, posible que nos vexamos hoxe aquí todas e todos, non? Ben, ben queridas e ben queridos todos, comparezo hoxe ante vós a pedimento dos infatigables e admirables amigos do Instituto de Estudos Miñoranos. Un dos seus máis activos e meritorios membros, Miguel Anxo Mouriño, púxose en contacto comigo a primeiros deste mes para noticiarme a feliz aparición do facsímile de Lembranza da Tecedeira, que agora se presenta con voz unánime dos que aquí nos reunimos. Informoume a máis de que estaba na vontade da organización que este acto servise a Semade como xusta homenaxe ao xenro do escritor Miguel Rodríguez Rodríguez, belísima persoa que nos abandonou recentemente e a quen me unía unha amizade admirativa e sen reservas. Xa que logo, cando Miguel Anxo me propuxo a posibilidade de pronunciarmos palabras neste acto, en memoria e agradecemento por tanto e tan bo como sempre lle deberemos o xeneroso Miguel, sentín que o convite non era só unha obriga amigable, senón un auténtico galano que se me facía. Pois nada me emociona máis, nin me enche de maior orgullo, que poder recordar hoxe con vosco o bello amigo que se foi deixando en nós en gramas indelebles. Eu, como seguramente tantos e tantas das que aquí estades, coñecín a Miguel por mor de Taibo. Foi alá para os primeiriños do 2008, tempo no que adquirín a responsabilidade de editar a poesía inédita do escritor, que acabou vendo a luz, andando ese mesmo ano, nun volume que titulamos Alice do Cabrio en Follas, e que logo presentamos en Guillufre, en Morgadáns, aquel 14 de novembro, nun acto presidido xustamente polos familiares do poeta, entre os que Miguel ocupou papel cómplice e desprendidamente destacado. Por tanto, ao longo dos meses daquel ano, tive unha oportunidade de frecuentar o seu trato e ir coñecendo mellor, ao tempo que vivía a gratísima experiencia de poder tratar a adorable Gloria, que está hoxe aquí con nós, e o seu fillo Rubén, sabendo tamén puntualmente das angueiras dos demais membros do núcleo familiar. De primeira, o noso trato foi epistolar. Mellor teria que dicir que foi emilinear, porque o que en realidade facíamos era escribirnos uns e-mails ou correos electrónicos.
Circunstancia esta que demostra tamén a capacidade de superación e a asombrosa entrega que Miguel sempre amosaba por aprender e coñecer cousas novas. Ainda que estas fosen tan complexas para él, como segunda propia confesión, e resultaba a escrita informática e o mundo das misivas virtuais. Lembro que no primeiro correo que cruzamos, logo dos saúdos de rigor, escribí unhas liñas presentándome como investigador e admirador da figura do seu sobre. Miguel, que era tan extraordinario, tan incomparable como humilde, respondeu unha súa vez facendo tamén unha telegráfica semblanza del mesmo na que se describía así. Estas son palabras de Miguel. Nada un vivo, bastantes anos de idade, estudos primarios e outros elementais burocráticos, nin sequera bacharelato elemental, daquele moi bo. Polo tanto, xa ten un currículum vitae do seu interlocutor, con voz, pero sen voto, posto que neste asunto que manda a miña dona, dona Gloria Taibo Rebollar, creo que con merecente dereito que non por menos que respectar. Tras aquelas presentacións iniciais e co andar dos meses, acabamos partillando un traballo intensísimo de procura de materiais, investigación de fontes e profundar textual, labor no que Miguel se revelou non xa como un competentísimo coñecedor da obra do seu parente, senón tamén como un moi fino lector crítico da mesma e un sabio coñecedor de mil e unha circunstancias peritextuais sen as que eu non podría ter ni siquiera mediado o meu traballo. Porque, amigas e amigos que agora me escoitades, Miguel era un portento da natureza. Posuía unha memoria prodixiosa que lle permitía traer o acordo cando lle prouguer calquera dato ou referencia da biobiografía de Taibo, mesmo a máis nimia e insignificante. Pero é que, e isto foi para mí o máis arrollante, coñecía os pormenores da nosa historiografía literaria do século pasado con máis acuidade que moitos supostos especialistas. E cando pensabas que tal vez algún autor ou libro te resultarían alleos, él sorprendíate con un sorriso de retranqueiro para acto seguido regalarte unha lección de asesado xuízo sobre tal ou cal obra ou personaxe. Insisto, era un ser dotado dunha inteligencia superior, tenaz e ordenado en extremo, polo menos para as cuestións literarias. Ainda hoxe, ao lembrar a primeira vez que nos vimos na compaña de Gloria, veñen a min as sensacións de Aglaia cando, naquel verán, sentados á mesa da súa casa na Rúa Lalín, en Vigo, Miguel foi pousando en col do mantel os cartafolios nos que conservaba os manuscritos e outros materiais de Taibo. A minuciosa clasificación das carpetas e os textos, a exhaustiva pescuda e hemerográfica que aquel home realizara paciente, esforzado, incansablemente, durante anos e anos, era, como duvidarlo, admirable. Traballar con él era facelo con un pai benévolo que te guía nos desnortamentos. Sempre estaba aí para solucionar calquera dúbida, para enviar calquera escrito, para realizar calquera chamada ou mergullarse na biblioteca ou arquivo que cumprise. E todo, ollo, dende máis absoluta das humildades. Recordo que unha vez describín gabando a óptima disposición na que conservaba os materiais dos seus corpos. Él contestou melancólico: estimo moito a súa felicitación polo labor na confección da cronobiografía e bibliografía, pouco incrementadas, deica hoxe. A cousa non ten maior mérito, si algo de traballo. Él era así, todo generosidade e devoción por don Victoriano Taibo. Por iso, tentaba sempre pasar desapercibido, ficar no segundo plano, como se todo o que facía non tivese valor ningún, cando os que o coñecemos, sabemos que se non fose por Gloria e por él, e por os seus rapaces, o labor de recuperación que nos últimos anos se fixo da figura de Taibo sería simplemente imposible. Por iso, por tantas cousas, despois de estar co casal no seu fogar, escribín un correo no que lle facía unha confesión que agora, moito tempo despois, continuo suscribindo letra por letra. Dicía yo daquela: deixame que che manifeste, antes nada, que foi para min un verdadeiro prazer gozar da vosa compaña na mañá de onte. Poucas veces, os investigadores atopamos persoas tan afables e atentas como Gloria e como a ti. Don Victoriano, dende o ceo, estará orgulloso de vos. Agora estará con vos. Non me cabe ninguna dúbida de que o seu legado, na mentre se estea nas vosas mans, fica a salvo e se verá potenciado todo o que vos sexa posible. De corazón, enhorabuena.
Crede non que xa vai sendo un veterano nestas lides, cando vos di que, en non poucas ocasións, os principais enemigos da memoria e recoñecemento dunha escritora ou escritor, que isto sabe, Anxo, Marta e demais amigos, non son senón os herdeiros ou testamentarios destes, que por mil e unha revesadas artes conseguen sepultar definitivamente no esquecemento nomes que de outra maneira terían a oportunidade de ser recuperar para as novas xeracións de lectoras e lectores. Non é este o caso nin de Gloria, nin de Miguel, nin de ningún dos seus. E constame que a mesma xenerosidade e entrega que amosaba para esta causa alimentaba a súa paixón polas actividades nas que participaba co IEM. Sei ben que non faltou ningún só ano no acompañamento da concesión do premio de poesía que leva o nome do seu soto, que estivo en primeira liña cando houve que memoriar os mestres represaliados do Val de Unión, que participou asiduamente nas visitas e excursións que dende o IEM se levaban a cabo para pôr en valor o patrimonio natural, paisaxístico e artístico da comarca que o nos rodea. Podería poñer mil exemplos de ata que punto o compromiso coa causa de Taibo, coa cultura de noso e coa nosa xente, eran para Miguel sagradas. Pero abandoname con un. A edición facsimilar de lembranza da Tecedeira que nos convoca foi posible, sobre todo, porque Gloria e Miguel, Miguel e Gloria e os seus, afixeron